E antes de rematar, voulles facer aos 7 candidatos 5 preguntiñas moi breves que non teñen, ao mellor, nada que ver con esos temas grandilocuentes dos que estivemos falando aquí, pero que son moitas veces as preguntas que se fai a xente da rúa. De feito, moitas delas recollémolas de xente que nos los puxo pola calle. Teñemos que decir que, así como os temas anteriores sí que tiñan un avance de que se iba a falar deles, destas preguntas non teñen nin idea de cales son, o sea que vai escoller por sorpresa. Xa vos digo que son preguntas que nos fai a xente da rúa. Son respostas moi breves en 2 palabras, porque son cousiñas moi concretas. Empezamos pola orden da mesa, empezamos por ti, Francisco, se che parece. E a primeira pregunta, eu teño un amigo que ven todos os veráns aquí de vacacións e nunca sabe en que dirección ten que coller a calle Castelao. Di que cada ano ya cambian. Entonces, cal é a súa proposta para esa calle? Ten que ir para lá, ten que ir para cá, ou habería que peatonalizala e que non discurrir o tráfico por ela? Pois agárrate que ahora ven un estudio na Universidade de Vigo que vai a estudiar como hai que coller o sentido da calle. A ver, eu creo que ahora mesmo o sentido non é... 10 segundos, Vale, ben, está. Aí dá. O sentido que ten agora mesmo a calle é o que demandaron os comerciantes da calle, pero para eso hai que facilitar os estacionamentos que non se arranxaron para nada. Carlos? Bueno, eu creo que hai que mellorar estacionamentos, hai que crear novos estacionamentos e nos apostamos para que esta rúa sexa semipeatonal, que esa será a mellor aposta polo comercio desta rúa. Por favor, vamos a escoitarlos. Sí, como político me gusta cumplir os compromisos e iso é un compromiso. Ahora, a Rúa Castelao, igual que outras rúas, hai que analizalas e estudialas, porque desde logo creo que as rúas teñen que ser pos peatóns e non pos coches. Alfredo. Son dos que penso que primeiro o estudio e despois, se o din, o cambio. Miguel Ángel. Moi ben, eu vexo que o experimento que se fixo non funciona, non aportou nada novo, espero ese estudio, pero evidentemente apostou pola situación. Eu son moi mal conductor, creo que xa le vin dous accidentes ali, polo tanto entendo que como está situado eso non está ben. Había que os técnicos implicarse un poquinho máis no tema e solucionalo. É un poquinho de seriedade no tema, non? Ahora vamos a... no, por favor. Ahora eso terán oportunidade de outros foros. Neste momento non sei. A seguinte pregunta, pasamos de aquí para lá. Que chegará antes o AVE a Galicia ou a autovía ao Grove? Con tempo suficiente. 2 segundos, Me parece simplemente que é un fiasco impresionante co tema da autovía, que tanto o PP como o PSOE algo terán que dicir ao respecto. Un caos. Son 2 infraestructuras fundamentales, pero aposto que chegará primeiro a autovía ao Grove que o AVE a Galicia. Primeira autovía. Sí. Eu confío na palabra do actual conselleiro de Medio Ambiente que me dixo que antes do 2015, a través do plan MOVE, ao desdoblamento da vía rápida chegará ao Grove. Por interés municipal debería chegar antes a autovía, pero en todo caso se chega algunha das 2 cousas, ben recibido será. Aida. Espero e desexo que o desdoble da vía rápida chegue ao Grove canto antes e a outra infraestructura como non tamén necesaria para Galicia. Eu desexo que sexa o desdoblamento da vía rápida, non? En autovía. Que desexo que sexa que chegue a autovía ao Grove. Mas o tempo que levamos esperando me parece que a cousa é para largo. É unha desgracia, pero é así. Outra cuestión moi concretiña. No caso de que acadaran a alcaldía, cal sería a primeira medida que tomarían o primeiro día de mandato? Anda que... A primeira medida... Home, pois non sei... Home, pois habrá que limpar os colexios electorales, digo, non sei... Me faz cada pregunta... Ni idea. Home,
primeira medida non sei. Aida? A primeira medida pois sería unha xuntanza nun ambiente distendido pois coa representación maioritaria das asociacións veciñais, dos colectivos empresariais e socioeconómicos do Grove, pois para empezar a falar do que vai ser os próximos 4 anos. A primeira medida inmediata antes de todo isto para min a primeira medida inmediata antes que todo isto ten que ser xa determinar e dar orden de que se inicien as obras do centro de día que eu espero que xa estea adjudicada nese momento agora. Pois facer o mismo que fixen o primer día fai 4 anos, recibir e atender os meus veciños. Alfredo. Pois eu facer o mismo que fago todos os días, de entrar pola porta e dicir bos días e despois a poñerse a traballar. Miguel Ángel. Pois o primeiro vai a ser poñerse a gobernar e a nosa promesa número 1 é botar a andar o pexón, ese vai a ser o primeiro que vamos a facer e por si acaso mirar os caixóns, que parece ser que hai unha morea de cousas. Temos moitas posibilidades de poñernos de acordo co Partido Popular e non en sacar adiante o tema do poxón. A ver, deixad por favor que se rematamos enseguida xa. Veña. Vai. Que digo que temos moitas posibilidades de poder gobernar co Partido Popular, porque o primer día o pexón vai estar encima da mesa. Vamos a ver, estamos na xornada, o día 21 de maio, estamos na xornada de reflexión, está descansados da campaña, un pouco aburridos, necesitades un minutiño para vos. Cal sería o lugar do Grove, ese rincón do Grove que escolleríades para perdervos un ratiño? Eu todos os días vou, a verdad que todos os días vou a Ciradella, hai uns parajes impresionantes, acostumbrime a pasear ali como eu can, un tal Pepe, e é verdad que eu paso fenomenalmente, eso sería o que faría. Miguel, o teu rincón? Inclínome pola ensenada de Meloxo Moreiras. Eu sou menos romántico, o meu sofá en a televisión. Isto da política leva moito tempo e o mellor forma de descanso é estar coa miña muller e os meus fillos. Carlos. Eu, se o tempo permite, dado que é un sábado, gustaríame estar na Praia da Lanzada paseando e se non, pois no meu taller de pintura que fai tempo que non lle dedico unhas pinceladas. Aida, o teu rincón? Pois, logo de organizar o día D, que sempre dedicamos o sábado para eso, pois, se o tempo permite, pois, estar na Praia do Carreiro. Eu direi seguramente pola Toxa, andando. Bueno, e a última cousa que vos pido é inevitable, non podía ser de outro xeito, é un clásico, hai que facer unha porra. A vos a quiniela. Pero sempre por mí. No, a ver, eu sempre digo mismo, eu son moi malo para esas cosas da lotería. Eu, en fin, non sei, ni siquiera plantín, de verdad. Non te mollas? Non me animo a esas cosas. Oi, que pouco valiente. No fago. Aida. Nos aspiramos a doblar representación e a ter unha maioría suficiente para gobernar, e as demais forzas políticas pois serán os veciños os que digan se os sitúan pois cos mesmos concelleiros ou con menos. Entendemos que con menos. Carlos, poslle números, a porra. Bueno, eu creo que a pregunta é tan atrevida que a resposta neste concello é moi difícil. Creo que me sería máis fácil acertar a primitiva de hoxe que esa resposta, polo tanto, me deixa permitir que me reserven esa resposta. Gracias. Home, eu creo que non é unha pregunta para nós, en todo caso é unha pregunta que corre polos foros, polos bares e por diferentes sitios. Eu o que aspiro é que aos veciños, se consideran que fixamos ben, nos apoyen e se non, pois non nos van a apoiar. Alfredo. Eu podía contestar como bo deportista, non? Que gaño mellor, pero vou cambiálo e vou dicir que gaño o pobo e xa está.
Miguel, a verdade que é moi atrevido, pero vamos, eu vou a ser claro e non vou a andar con rodeos. Digo, lóxicamente, o que aspiramos e é a primeira maioría absoluta que se dé no Grove. Aceptamos. Aceptamos o que o pueblo decida. O pueblo, se entende que debemos estar nas institucións, estaremos, e sea con un, con dous, incluso con medio. Se nos elixen, ali estaremos. Bueno, pois xa só me resta, de verdad, darvos as grazas aos sete polo comprensivo que fuchedes no tempo, sabendo que un debate a sete tiña que ser longo sobre todo darvos moitas grazas a vos en nome da Federación de Empresarios da Arousa de FECA, que organizou este debate coa colaboración de todo o Grove. De verdad, moitas gracias, esperemos a partir de agora é o turno voso, así que aproveitad. Why the daytime, I'm the night. When there is peace we want to fight. We are two countries that meet.